Ben elaborado, ben tratado e a xente contenta, eu creo que todo o mundo podemos facer algo moi bo. Saleche máis económico comer aquí o menú que irá compra e facelo ti? Sí, bastante máis económico. Si che subiran 2 ou 3 euriños no menú, seguirías apostando por el? Teño pagado 18 euros por un menú noutros lados de España, así que me parece que caro non é. Pois sí, señoras e señores, o menú do día segue triunfando porque eu sou moi fan, aquí comemos, verdade, un menú do día maravilloso, eu sou moi fan, e iso que, obviamente, estamos no 2025, Yaiza, as cousas todas se encarecen e os menús do día tamén tiran para arriba, aínda así compensa, eu creo que compensa. Un 25% desde o ano 2016, sí señor. No ano 2016 precisamente saíanos de media por 10,50 comer o menú do día, pero é que agora a media xa está en algo máis dos 13 euros. Claro, esta é a situación que temos agora, pero aínda así xa vos adianto que Galicia é a cuarta comunidade de España máis barata para comer de menú do día. E detrás desta suba, pois está a propia suba do IPC, pero tamén de materias primas, como poden ser o aceite ou as bebidas non alcohólicas. Claro, é que se soben as materias primas que van facer os donos do restaurante, pois subir un chisquiño ese menú do día. Inda así, a clientela que teñen fixa, acepta-o, admite-o, bueno, é normal que suba. Mirade, hoxe estamos no restaurante de Juan na Coruña, el di que ten o seu menú do día por 11,50 euros, e se queredes medio menú, pois 7,50, que sí que é verdad que subiu un chisquiño, pero el segue tendo unha comida de calidade e comida da casa. Igual que Raquel, que ten un restaurante en Ames. Pois Raquel, o menú do día que ten a 11 euros, ten 3 opcións de primeiros e 3 opcións de segundos, e sempre no seu menú do día vai unha opción de peixe, porque ela tamén aposta por un menú no que a xente coma ben, coma abundante, pero coma xa. E que di Raquel? Que duda moito que o menú do día desapareza, porque dende logo é o que máis lle gusta a toda a cliente. Mima, que fame xa, A ver que teñen aquí na carta... Ai, agarda, pero se temos menú do día, aquí ademais son os prezos baratísimos. Juan, cantos anos levades con este restaurante? Con este levamos 3. E sempre con menús? Sempre con menús. Aquí podemos atopar unha comida con un plato de bebida por 7,50, e o menú que conleva absolutamente todo, pois é de 11,50. Os prezos son baixos, pero a calidade boísima. A calidade sempre boa, bueno, tedes para comprobalo, aquí están encima da cociña. É un menú feito todos os días, é dicir, é un menú feito da casa, como se coméramos na nosa casa. E, bueno, o que intentamos é iso, dar un bon servicio, dar un bon traballo, unhas boas cousas. Intentamos ter uns platos que van enganchando, carrillera, bueno, temos tamén codillo. Nosa diversidade está en que ao ter varios restaurantes, bueno, pues as nosas compras son maiores, entonces intentamos un pouco facer unha compra bastante boa para que nos salga a precio. O menú sigue funcionando as mil maravillas, ben elaborado, ben tratado e a xente contenta. Eu creo que todo o mundo podemos facer algo moi bo. Son dos clientes habituais deste restaurante? Sí, se estamos por aquí cerca, sí. Polo precio e pola comida que está rica. E, bueno, e ademais aquí o menú do día está a un prezo moi asequible. Sí, eso é verdade, sí. Que incluía o teu menú? Pulpo e un pescado. O sea, primeiro, segundo, pan e bebida. Sí. E o prezo? 11,50. Raquel, salón prácticamente cheo e todo o mundo aposta polo menú do día ou non? Sí, unha por tempo, porque tampouco temos moito tempo, andamos todos os días a 1000 e o precio é accesible a todos os públicos. Canto nos custa hoxe un menú aquí? Aquí 11 euros. Nos temos 3 primeiros, 3 segundos, sempre temos pescado no menú, postre, café, unha bebida, pan. Carai, Raquel, vaya pinta nos ten ese cocido, Elo, mira que cocido, Verduras da abuela. Oiche, Raquel, cuántos menús do día adoitades sacarvos? Depende, a ver, estamos dando 60, 70. Pensas que é viable manter o menú do día se seguen as cousas como están? É dicir, se seguen subindo os prezos? A ver, viable non é, porque claro, a ver, a materia prima sube moitísimo. Que pasa? Que temos que darlle un servicio, porque senón todo este polígono que comería de tupper, de bocadillo. A ver, de bocadillo podes comer un día, pero non todos os días. Isto vai ter que cambiar, porque eu creo que entre o comprador e o que vende, aí debe de haber un problema, porque non creo que suba o triple de 6 meses para aquí. Patrón, que tocou hoxe de xantar? Curtido. Ah, carai. E sempre apostas por menú do día ou tomas á carta?
No, menú do día. Saleche máis económico comer aquí o menú que ir á compra e facelo ti? Sí, bastante máis económico. Mira, de momento aquí, se non me equivoco, o menú do día son 11 euros. Si che subiran 2 ou 3 euriños no menú, seguirías apostando por el? Teño pagado 18 euros por un menú noutros lados de España, así que me parece que caro non é.